Somos como un meteorito que matou os dinosaurios. Somos como os volcáns infinitos de fai de millóns de anos. Somos como un asasino que se lava moi ben os brazos. Somos os ruins provocadores da sexta gran extinción. Somos nós. Somos como extraterrestres que invaden o planeta Terra. Somos os que cagan dentro do vaso e despois beben a merda. Somos os que fan uso da ciencia sen conciencia. Somos os máximos responsables da sexta gran extinción. Outros 5 cataclismos, pero este é o único provocado por un bicho. Como pode ser que o home pense que é tan listo? Somos os crueis instigadores da sexta gran extinción. Que falo exageradamente, pero é un feito indiscutible científicamente. Abre ben os ollos e contempla o que facemos nós a xente. Somos os únicos culpables da sexta gran extinción. Esa manía que tenemos de extinguir tantas especies. Falo de contaminarlo todo e de rematar con todos os peixes. Somos os que creemos na falacia repetida 1.000.000 de veces. Somos os imbéciles causantes da sexta gran